Bueno, seguimos coas xornadas. Vai falar agora Rosario Sarmiento Escalona. Rosario estudiou Historia de Arte. Foi alumna mía. Unha das alumnas máis destacadas. Por eso, logo, todo isto transformouse nunha amistade. Unha gran amistade. Bueno, despois de licenciarse, entre 1992 e 1996, foi crítica de arte, escribía periódicamente, con moita frecuencia, no suplemento cultural de La Voz de Galicia e tamén en outras revistas especializadas de como Arte Ibérica, Arte Omega, bueno, en outras revistas. Foi comisaria de moitas, de moitísimas exposicións. Carlos Sobrino, Julia Minguillón, A Xeración Doente, Isa Díaz Pardo, e todas aquelas que procedían de onde ela traballaba, que era a Fundación Caixa Galicia. Tamén colaborou en moitos catálogos de exposicións de artistas como Pamen Pereira, Antón Patiño, Francisco Llorens, participou numerosos xurados de artes plásticas. Bueno, en 1996 é nomeada directora da colección de arte Caixa Galicia e aí empeza xa a articular todo un mapa, unha cartografía de exposicións, unha cartografía, digamos, proxectada con sentido, e así máis dun centenar de actividades colabora expositivas. Paralelamente, en 1998, responsabilízase da programación e xestión de actividades plásticas, non só de exposición, sino de música, teatro, realizadas en todas as infraestructuras culturais da Fundación A Caixa, que como Caixa Galicia, que como sabedes están espalladas por todas as provincias e por todas casi aldeas non, pero casi hai moitísimas. Entre 2003 e 2012, bueno, traballa, dirixe toda esta producción, que na actualidade é directora da colección da arte da banca, que é a antigua colección de Caixa Galicia, e que ahora está articulando ela, están exhibindo movendo por toda Galicia, porque así debe de ser, non? O que se fai cos coleccións. Tamén participa na Cadena SER como crítica de arte en o periódico Mundo Diario. Os deixo con ela, que vai falar de Elena Colmeiro e que supongo que o hará fenomenal porque bueno. O que esperamos dela. Bos días a todos. Moitas gracias, Marisa, por esta presentación tan cariñosa. E moitas gracias non solamente á Comisión Audiovisual do Consello da Cultura Galega por invitarme, á Comisión de Igualdade, María Xosé Agra. Gracias tamén a Chus Martínez e Natalia Poncela por haberme invitado a participar aquí. E, por suposto, un cariñoso saludo e un agradecimiento especial a Elena Colmeiro. Hai que decir que eu coñecín a Elena xa fai moitos anos, cando no ano 1994 eu preparei unha exposición que para mí fixen con moitísimo cariño, que era a arte inexistente, era un pouco a pregunta que pasara cas artistas galegas no século XX, e eu, bueno, pues estuve na súa casa en Madrid, en Arturo Soria, con Elena, e xa entón, xa foi bastantes anos, entonces éramos moito máis novas, e novos, a mí pareceume unha muller interesantísima, unha muller con unha fortaleza increíble e unha capacidade de traballo alucinante, é dicir, realmente impactoume. Despois, ao longo de todos estes anos, bueno, hemos falado moitas veces por teléfono, nos hemos consultado moitas cousas, non solamente dela, sino tamén de seu pai, de Colmeiro. Eu teño que reconocer que lle teño un cariño moi especial, o cual, Elena, benvida e moitas gracias. Bueno, eu aquí vou facer
un percorrido biográfico por a vida e o traballo de Elena Colmeiro xa desde fai moitos anos. É dicir, Elena xa ten detrás dela unha moi longa trayectoria. E vou facelo tamén recurrindo, en moitos casos, ás súas propias palabras. É dicir, eu, para preparar todo este traballo, para preparar toda esta documentación biográfica, recurrín a toda a información bibliográfica, que, bueno, me facilitaron tamén desde aquí, desde o Consello, algunhas cousas que eu tiña. E o que vin é que hai moita información, pero al final hai poca reflexión. É dicir, que casi é ela la que, como un hilo conductor moi coherente, va levando e va explicándonos o que é a súa propia trayectoria. Entón, creo que aí nos queda a todos os profesionais das artes plásticas, de arte contemporánea, e do que temos que traballar sobre arte contemporánea en Galicia, os artistas de Galicia, nos queda quizá tamén ese reto de investigar máis profundamente no que, bueno, na trayectoria, e na importancia e aportación dunha muller como Elena. Ben, Elena Colmeiro é, sen ninguna dúbida, unha precursora de escultura cerámica en España. Elena é unha muller inqueda, innovadora, investigadora de materiais e linguaxes, e non só conseguiu converter en escultura unha materia artesanal e tradicionalmente feminina, como foi a cerámica, senón que foi capaz de crear unha linguaxe persoal, rompendo convencionalismos e investigando no uso dos novos materiais industriais. A obra de Elena, a súa obra, é froito dunha formación académica que fará en Bos Aires, duns medios técnicos aos que puido acceder, pero fundamentalmente para min dunha constante procura de ideas, formas e linguaxes e como poder expresar os seus intereses. Toda a súa, xa moi longa trayectoria, foi a dunha muller do seu tempo, sempre intentando estar conectada coa sociedade e o momento no que viviu, aínda que iso non sempre foi fácil. A súa condición de muller artista fixo que, como moitas outras creadoras da súa xeración, incluso de xeracións posteriores, tivese que loitar con maior ímpetu para facer o seu traballo. Loitar e tamén renunciar, en algunos casos, ante poñer a vida persoal e profesional a importantes oportunidades de formación. Pero a súa forte vontade e a firme creenza no seu traballo propiciou que Elena Colmeiro desenvolva unha obra absolutamente persoal, froito dunha procura de novas ideas e formas. E aquí falo xa con sus palabras. Son unha persoa con necesidade de propostas. Cando consigo unha idea e diferentes solucións para aplicarla, non podo quedarme aí. Necesito facerme novas formulacións sobre a mesma idea. Non quero basearme nunha fórmula preestablecida, porque senón terminaría nun facer gratuito que non din nada. Elena Colmeiro nace no ano 1932 na aldea de Costela, no municipio de Silleda, en Pontevedra. Con apenas 9 anos, en 1941, trasládase xunto coa súa nai e os seus dous irmáns a Bos Aires, onde se reúnen co seu pai, o pintor Manuel Colmeiro, que se marchara ao estalar a Guerra Civil en 1936. Ese é un dibuxo do seu pai con Elena, de Elena dese ano de 1936. Colmeiro, fillo de emigrantes galegos, vivira na capital bonaerense desde os 9 aos 25 anos. Cando regresa a Galicia. A guerra obrígalle a sair de novo do seu país, refugiarse en Lisboa, desde onde sai cara a Argentina. A guerra civil marcará de novo a emigración ou exilio da familia Colmeiro. En Bos Aires, Elena vai vivir os seus anos de adolescencia e mocidade, xunto a toda a súa familia, avós, tíos, curmáns. En esta cidade formarase nuns anos nos que a capital argentina era sinónimo dun cosmopolitismo e unha vida intelectual e artística, na que tamén, por suposto, o seu pai participa xunto a outros artistas e intelectuais exiliados, moi superior á da calquera cidade española deses momentos. No ano 1948, ingresa na Escola Nacional de Cerámica, que entón dirixía o profesor Fernando Arranz.
Arranz era un ceramista formado na súa mocidade no taller de Zuloaga, que se trasladou desde Madrid a Bos Aires en 1928, fundando e dirixindo, ata a súa morte, este centro, unha das primeiras escolas cerámicas do país. Aquí realizará a Elena toda a súa carreira, unha elección na que eu creo que hubo máis casualidade que unha clara e decidida vocación. O meu pai non interviu para nada na miña decisión de lexir a cerámica. Eu fun a un colexio público en Bos Aires, dos mellores que había, e ali a profesora do último curso faloume dunha escola de cerámica. Comentoume que tiña que facer un exame de debuxo para ingresar. Ao chegar a casa, conteino e o meu pai dime que o director Fernando Arranz era moi amigo seu, con gran sorpresa para min. Díxome demais, se ti queres facer cerámica, cando queiras podemos falar con él. A miña idea inicial era de facer arquitectura, pero iso supoñía diñeiro e na casa non sobraba. Pensei que a cerámica podía darme unha base para que ao terminar os estudios pudese matricularme en arquitectura. Estes son fragmentos dunha conversa recollida no libro, que bueno, logo farei tamén máis referencias a ela, Pioneiros na Escultura Cerámica Galega, de ano 2000, de Antonio Garrido. Na escola, estuda 5 anos de preparación técnica, entre 1948 e 1953, e un de pedagogía, obtendo o título de profesora na especialidade de cerámica, como expresión plástica. Ao longo destes anos de formación, aprenderá o uso do torno, os procesos técnicos do traballo co material cerámico, pero xa desde os seus inicios na escola vai mostrar un espírito inquedo, crítico e inconformista, co método pedagóxico que ali se emprega. Eu tiña personalidade propia, di Elena, e xa desde o principio do ano empecéi sentando pautas. Observei que o director influía en todos, non só en mí, senón nos demais. Pasando o primeiro ano, tras observar o sistema de docencia, falei co profesor de dibuxo ao que lle dixen. A mí non me gusta nada o xeito de ensinar aquí. Con moitísimo entusiasmo estou preparando unha idea, pero seguro que cando chegue a hora de realizar a parte de decoración co profesor Arranz, sei que poñerá inconvenientes. Quererá modificar a miña idea e impoñerme as súas, facéndome cambiar todo. Arranz pasaba neses momentos por ali e oía o que eu dixen. Calou. Máis tarde, diríame, oín o que estabas dicindo e, como tenía razón, non contestei. Despois do incidente, debeu de dar ordes a todos os profesores de todas as asignaturas para que me dixasen total liberdade. Pasei de estar dirixida en exceso a que, se quería algo, tiña que preguntar. Non tiña dirección ninguna. Non me foi mal porque, polo menos, tive en liberdade. Esa liberdade fai que descubra, por exemplo, que o interior dunha peza pode ter un valor tanto ou máis importante que o exterior. Hasta que se consigue centrar a bola de barro e elevar un cilindro, aínda que sexa torto e que non se calla, hai que dedicarlle horas e horas ao torno. Unha vez conseguido manter de pé o cilindro, venía o profesor e cun alambre cortaba de arriba abaixo as pezas que para que vise as irregularidades e as estrías que tiña o cacharro. Un desastre para o profesor e unha alegría para min, din Elena, ao ver esa forma interna coas súas estrías irregulares, os surcos de distintos grosores deixados polas pegadas dos dedos. Vexo que é tan bonito e interesante o que hai dentro como o que hai fora. Esta imaxe quedou gravada na miña mente para sempre. Está claro que Elena empeza xa a intuir desde moi noviña que o esencial vai máis aló do puramente técnico e que nun futuro vai tener que liberarse do aprendido técnicamente para poder innovar. No último ano da súa carreira, en 1952, gaña o primeiro premio do Salón Anual de Artes Plásticas, unha exposición que a Escola de Cerámica, da que ela era alumna, organizaba todos os anos para os estudantes do centro. Ao finalizar os seus estudios en eses primeiros anos en Bos Aires, Elena simultanea as clases de cerámica que impartía a nenos e adultos, con unha actividade como decoradora de vajillas en varias fábricas, aínda que, como ela mesma contou, o seu entusiasmo profesional era máis ben escaso.
Era moi indisciplinada. Saltábame as regras a torera. Poñía as serigrafías e rascaba, deixaba goteróns. Estes traballos de todos os xeitos permitínlle autofinanciarse, aforrar un diñeiro e, sobre todo, ter ese diñeiro aforrado para poder volver a España. É dicir, un interés, un sono, non solamente dela, sino de moitos emigrantes bueno, na Argentina e en Sudamérica naqueles anos. No ano 1954, realiza a súa primeira exposición na Galería Müller de Buenos Aires. Son pezas, fundamentalmente de cerámica utilitaria, vemos aí esos cacharriños, esas figuriñas tamén, vasos, pratos, cántaros, que decora con un colorido brillante. Esta é unha reproducción do número 3 da páxina da revista Galicia Emigrante, publicada nese ano 1954, na que podemos ler: magnífica exposición dunha nova artista galega cuxo nome, veu destacándose a través das mostras anuais colectivas da Escola Nacional de Cerámica. Pero é nesta mostra composta por numerosas pezas onde ela despregou a súa personalidade. Dentre a cantidade importante de jarras e cacharros cocidos de toda a clase que mostrou, queremos destacar as súas figuras, refírese a esta peciña de aí, de modelado rotundo, algunhas verdadeiras pezas escultóricas onde o grafismo do debuxo acentúa aínda máis a calidade das formas. Refírese, en concreto, a estas pezas, a esta peciña de aquí, unha figura con influencias de civilizacións primitivas que traduce ela con unha linguaxe simple e esquemático. No ano 1955, regresa por fin a España. Elena chega a un país inmerso aínda nun lento proceso económico, social e político de recuperación e saída da posguerra, como ben dín Valeriano Bozal, e cun desenvolvemento artístico que reflectará de xeito aínda moi precario esa situación. Volve soa e atópase efectivamente con que, como ela conta, non había nada ou había moi pouco, unha escola de cerámica en Madrid e outra en Barcelona. En contraposición a importante número de escolas e de talleres cerámicos, tanto públicos como privados, que neses mesmos anos funcionaban en Argentina e en algún outro país latinoamericano de donde ela viña. A súa familia permanece en Argentina e o seu pai está en París, onde se marchou en 1949. Esta é unha foto de teu pai xa bastante maior, non é deses anos. A figura paterna é unha gran ausente, eu penso que é unha gran ausente na vida de Elena. A miña relación con él, din Elena, foi intermitente e irregular. Realmente vivimos xuntos do 1941 ao 1948. Eu vime para España, caseime e fixen a miña vida. E os meus pais quedáronse en París, aínda que me visitaban de cando en vez. O meu pai non se preocupou case nunca polo que eu facía. Cando eu empecéi a escola no segundo ano, foise a París. Non hubo esa influencia. Non lle interesaba a obra que eu facía. Cando expoñía en Galicia, ía a exposición e compraba algunha obra. Isto casi o agradezco, porque non hai influencias ni para o bon ni para o malo. Creo que un se forma con máis personalidade. Estas son unhas declaracións nunha entrevista que lle fixo a televisión da Universidade de Vigo no ano 2007. Un ano logo da súa chegada a España, no ano 1956, realiza a súa primeira exposición na Sala Velázquez de Vigo. Na revista Galicia Emigrante, número 20, publicada en maio de 1956, fan tamén unha reseña da mesma. Exhibiu unha viguesa Sala Velázquez, unha copiosa e estupenda colección de pezas de cerámica, pratos, xarrones, digamos, pratiños, ese xarronciño, decorados con finos motivos, caretas, estatuillas. As cerámicas de Elena Colmeiro ofrécenllenos así, en toda a súa pureza, desprendidas de calquera servidumbre caro ao descriptivo ou a superficial representación.
Cualificámosla, sin ninguna reserva, como una gran ceramista por el altísimo grado de desnudez e limpeza con que se produce. La cidade de Vigo vai coñecer ao que será o seu marido, o escultor Jesús Valverde. En 1957, é unha foto dela do ano 1957, de Ramón Massats, unha foto preciosa, preciosa. En 1958, cásase e trasládase a vivir a Madrid. Este matrimonio non só cambiará, lóxicamente, a súa vida persoal, senón que será determinante e importante na súa trayectoria profesional e artística posterior. O seu sogro posuía fábricas de vidro en Galicia e en Madrid, cunha infraestructura poñerá ao seu servicio, abríndolle a Elena un territorio cheo de novas posibilidades técnicas. Nestas fábricas dispoñerá, entre outros elementos, de hornos de plataforma, que lle permitirán desenvolver obras de características moi diferentes, obras de gran formato, as que traballara hasta entón, pezas de grandes dimensións, sen que unha vez realizadas, rompase no seu traslado. Ela comenta sobre isto. A min sempre me atraeu o que era industrial, a fábrica, e a única pena que teño é que non tiña naquel entón a preparación que tiven despois. Intuía as cousas, pero faltábame coraxe. Necesitei algunos anos para darme conta de algunas cousas. Cría que había que saber moito de técnica e que senón non podía sair adiante. Farteime de facer fórmulas hasta que un día díxenme, sé ti mesma, esquénceche da técnica, esquénceche de todo. Elena Colmeiro mostrou reiteradamente o seu recoñecemento a esta axuda, o agradecimiento ao seu sogro, que lle deu facilidades e axudoulle tamén economicamente. Tiven un gran apoio, todos os medios disponibles, tamén para compatibilizar a miña vida persoal e familiar co meu traballo. Ese agradecimiento eu respondino ao máximo, traballando porque era algo que estaba dentro de min. Se houvese que ter que renunciar, faríano pola familia. Puiden demostrar que era capaz de realizar a miña obra e non desatender a miña familia. A doble conciencia, ser muller, ser profesional, non deixar o teu traballo a túas responsabilidades personais. Perdín oportunidades pola miña familia, como a miña invitación en San Francisco. Non sabes por que non o aceptas. Renuncias a moitas cousas, pero tamén porque eu podía traballar. Levame os nenos ao taller. Compaxinaba todo. Traballaba preto de casa. Estas tamén son declaraciones a esa mesma entrevista do ano 2007. As súas primeiras esculturas en cerámica son de finais dos anos 50, xa asentada en Madrid. Esta é unha peza, bueno, dos 70, e van evolucionar, este é un cacharriño, hasta comezos dos 70, desde un ámbito máis utilitario, como esta, cara a formulacións xa máis reflexivas, xa escultóricas, con unha cada vez maior valoración do elemento espacial, como este o caso. Utilizará materiais refractarios, o que otorgará unos acabados ásperos, rudos, e con un gran protagonismo da materia. Como este caso, estas son unas pezas moi bonitas do ano 67, son unos panéis. Aquí penso que hai tamén xa moita influencia pues, do mundo do informalismo. Investigará a fragmentación do material. Esta tamén unha peza. Investigará a fragmentación do material, o valor do oco e do espacio interior, que superpone ou justapone para conseguir diferentes ritmos e planos. Cada vez vai interesar máis a problemática do espazo, o concepto que obxecto. O seu traballo comeza a mostrarse en exposicións en Madrid, como a da Galería Jorge Juan en 1960 e na Sala Prado do Ateneo
en 1962. Luis Seoane, nunha das súas audicións de radios en Bos Aires, recollida no libro Galicia Emigrante, 1954-1971, escolma de textos da audición radial de Luis Seoane, xa fai unha moi lúcida referencia a estas exposicións desta nova artista. En concreto, se refire a pezas como estas. O seu afán de síntese na decoración, a súa procura de novas formas para o modelado, levaron unha cara ao informalismo. Hoxe conta entre os ceramistas máis importantes da península, seguindo o seu camiño propio, audaz, sen compromiso, como non estean establecidos coa propia conciencia e a necesidade de expresión. Pero non sempre a crítica foi tan inteligente e perspicaz. Outras opinións, tamén de seus anos, equiparan a súa condición de muller ás bondades do seu traballo. En Helena, a honradez respecto da vida e a arte fan que os seus xestos sexan idénticos cando pon no horno unha espléndida empanada ou unha forma cerámica. Estas son unhas opinións recollidas nos cadernos do Ateneo de Madrid do ano 1992. A comparación da cerámica cunha artesanía, unha manualidade feminina e, por extensión, co universo doméstico da cociña, desde logo choca frontalmente co que Helena Colmeiro aportou ao longo da súa dilatada carreira. Unha muller, como vimos e como veremos, pioneira con unha trayectoria de investigación e traballo que contribuiu ao desenvolvemento da cerámica, facéndoa sair de estereotipos e convencionalismos hasta situála nun relevante lugar dentro da plástica contemporánea. Pero a marxe de opinións, cando menos con tan pouca perspicacia para ver a realidade, Helena vai ter neses anos importantes oportunidades para traballar, para aprender. Antonio Prieto ofrécelle unha estancia no Bill College na sección de cerámica de Berkeley, que finalmente rexeita. Ofrecéronme irme a California. A proposta veu de Antonio Prieto, un español de Cidade Real, que aos 3 anos marchouse cos seus pais a Estados Unidos e ali creou o Movimento Ceramista de California e fundou o Mill College, a sección cerámica de Berkeley. No ano 1961 veu a Europa buscando xente. Oíu falar de min gracias a esas primeiras exposicións en Madrid. Ofreceume estar un ano no seu centro, xa que eu interesáballe moito como ceramista. Naqueles tempos, exceptuando Llorens Artigas, Miró ou Cumellas, non había nada máis. Eu susciteille o problema dos meus fillos. Eu xa tiña un. El díxome que no caso de que decidise ir, que fora, con toda a familia. A oferta era moi atractiva, era importantísima. Eu sabía que a Jesús, se refira ao seu marido, iso ia a causar un desconcerto porque acababa de chegar de Francia e Italia, querendo facer escultura, con grandes dúbidas en relación sobre si dedicarse absolutamente a ela. Entón, eu pensei que era mellor non ir. Logo, arrepentime durante toda a miña vida. Nesta ocasión, está claro que Helena tivo que antepuso o persoal ao profesional. Non cabe dúbida, coñecendo o seu carácter, que debeu de ser difícil, debeu de ser unha decisión difícil, tomarla nesos momentos e facer unha decisión desas características. En 1961, é seleccionada, xunto con Carmen Lafón, María Girona e Mercedes Gómez Prado, para a exposición organizada por o Club Internacional Femenino no Museo de Arte Moderna de París. En 1962 nace a súa filla Helena e en 1965 a súa filla Alba. A crítica daqueles anos comeza xa a recoñecer o seu traballo. No xornal ABC, na sección Arte e Artistas, publicado o 1 de xuño de 1962, atopamos esta referencia. É unha artista nata. Inmediatamente advírtese que non hai nela a menor preocupación por estar ao día. Estáo, sen ninguna dúbida, pero do modo máis natural e espontáneo,
Pocas veces una obra de arte da sensación de sinceridade que emana esta. Nada é forzado nin gratuito. A exposición, refírese a esta exposición, compónse de vasijas e panéis. Refírese a panéis como este. Das primeiras, hai que admirar, ademais dos valores cerámicos, a pureza dunas formas logradas con evidente fortuna. Os panéis teñen por encima de calidades e texturas un indubidable valor pictórico. A linguaxe e a influencia do informalismo que desde finales dos 50 surdiron en torno a grupos como El Paso en Madrid ou Dau Set en Barcelona, reflíctese en seu interese, en pezas como esta, me parecen fantásticas, me parecen interesantísimas, pola abstracción e polo grado e o valor que lle concede as texturas. No ano 1964, é un ano importante para ela, é o ano que lle conceden unha beca da Fundación Juan March. E o ano seguinte vai participar na exposición itinerante 10 artistas españóis en Francia, que se celebra en Burdeos e Toulouse. Recibe premios xa internacionais, como o primeiro premio da Bienal de Uruguai en 1966, ou a medalla de ouro na exposición internal de cerámica de Faenza en 1967. Nace o seu fillo Jesús. En ese mismo ano visita tamén o maestre Lloren Artigas, unha referencia absoluta no mundo da cerámica, coa fan de seguir profundando no coñecemento da cerámica. Pouco despois, nunha viaxe a Siracusa, coñecerá a Anthony Caro. Sobre este conocimiento, sobre esa relación, esa visita a Anthony Caro, comenta: coñecín en Siracusa a obra cerámica de Anthony Caro, que non sabe nada de técnica. Algunas cousas estaban rajadas. Que importa? O valor que había na escultura era o que a min me atraeu. Esas cousas eran as que me facían máis forte para deixar de lado a técnica, esa loita constante nela. Pero agora digoche máis. Isto está nunha conversa con Antonio Garrido. Pero agora digoche máis. Que me importa se ese óxido é un óxido? Se está cocido a 1000 grados ou 2000, ou se é Titan Lux. Que importa? Ese é o problema de por que a cerámica aínda segue de algún xeito retaída. Porque estamos obsesionados coa técnica e os resultados. En 1968, de viaxe para ir de novo ao Mill College de Oakland, en San Francisco, que recibe esta vez otorgada pola Fundación Juan March. Esta vez sí que vai a ir. O estar ali convenceume do meu erro por non haberme marchado no seu momento, cando Antonio Prieto ofreceume en Madrid. En Madrid traballaba soa e rodeada de incomprensión. Claro, a miña obra non era o clásico cacharro ni o cuenco, aínda que ás veces resultaba unha forma de cacharro, con un agujeriño para poder poñer unha flor. Pero ese agujeriño era simplemente unha saída de aire. A xente, ao principio, non entendía nada. Isto por qué? Isto non serve para nada, dicía. Bueno, en 1966, entra a formar parte da Academia Internacional de Cerámica, que lle permite xa contactar con traballos e experiencias de outros artistas. As súas primeiras exposicións individuais a nivel internacional, como a que realiza na Galería Internacional de Bruxelas, proporcionáronlle unha maior reconocimiento e foron o impulso decisivo para que no ano 1970 xa a Dirección Xeral de Belas Artes lle organizara unha importante e amplia exposición retrospectiva sobre a súa obra. Ben, a partir de 1970, o traballo de Elena Colmeiro vai se encamiñar cara a dous ámbitos. Por un lado, por unha banda, obra en gran formato, como esta peza, outras que vamos ver agora. Obra de gran formato, pensada, moita e realizada fundamentalmente para espacios públicos, para espacios exteriores, nas que vai utilizar un cromatismo moi parco e unha procura de movimento, esta é unha peza pequena, pero xa se ve esa búsqueda do movimento e ese cromatismo tamén moi sinxelo, o azul que vai caracterizar moito do seu traballo, do seu traballo posterior. Un cromatismo parco e unha procura do movimento no que a espiral será un recurso frecuente en pezas como esta, que é do ano 1973,
do Museo Español de Arte Contemporánea de Madrid, esta do ano 1974 do Museo Reina Sofía, ou esta do ano tamén 1974 da Facultade de Económicas de Santiago. Os tamaños grandes son sempre atractivos, din Elena. Eu tiña medios para poder facelos. Xa que tiña a miña disposición unha fábrica de vidro, tiña un horno para min. Claro que iso non o puderon facer todos, nin o poden facer hoxe en día. Eu puiden plantexarme, xa entón, obras de un 30 metros de altura, é dicir, obras de gran formato, sen os problemas e perigos de roturas que supón un traslado. Pero xunto con estas pezas de gran formato, con estas pezas de vocación pública, Elena Colmeiro traballará a finais dos 70 e comezos dos 80 en obras de formato máis reducidos, onde plantexa unha interesante, para mí, reflexión sobre a propia materia, que se converte en algo informe. Pedazos de barro que retorce e amasa, que ás veces aparecen e que nas veces aparecen as súas propias huellas, os seus propios dedos, a súa pegada. Outras pezas deses mesmos anos, esta ou esta, simulan paredes que se elevan casi fracturándose, creando a facelo, como afirma Garrido, múltiples matices epidérmicos que contrastan coa masa orgánica superposta e tersa. Nunha crítica deses anos publicada no xornal tamén ABC, no espazo Espello da Arte, a raíz da súa exposición na Sala Varela de Bilbao, Elena fai unha interesante reflexión sobre a súa preocupación sobre a auténtica personalidade da linguaxe cerámico. Tratar de definir o perfil estético da obra de Elena Colmeiro equivale a buscar un novo sentido ao feito da cerámica, isto din que firma o artigo, máis aló da súa orixinaria función utilitaria. Hai un primeiro momento na biografía da artista no que, continuando unha tradución de séculos, o elemento técnico está posto ao servicio do aplicado, do que, ademais de beleza, conlleva a posibilidade dunha utilidade inmediata. Pero a gran ruptura ha de producirse. É de naturaleza formal, desprender da expresión cerámica todo o seu sometimiento anterior, liberala, darlle unha maior amplitud ao constreñido significado da súa linguaxe. En esta aventura se debate. Din Elena, eu penso, din, que a cerámica é unha forma, xa que logo ten de escultura e tamén é cor, de xeito que participa na pintura. Vemos aquí. Posúe unhas características propias. Cales son tales características? Iso é o difícil, o sutil. Debe ser o querer expresarse coñecendo a fondo unha técnica e seguindo os dictados, os impulsos que che vai comunicando ese saber técnico. En 1979 participa na exposición 12 ceramistas españois no Palacio de Cristal de Madrid e no Museo de Cerámica de Valencia e no Museo de Cerámica de Barcelona. Unha mostra na que xunto a Elena Colmeiro xa vai incluirse os nomes de Llorenç Artigas, de Miró, de Picasso ou de Antonio Cumellas, é dicir, os grandes nomes de referencias na cerámica neses anos. Carlos Sentís, no xornal Na Vanguardia, nun artigo publicado no ano 1979, incide nesa idea de ruptura e procura que suscita a súa obra. O seu traballo rompe con tradicionais hábitos, mantén o primigenio desta arte, refírese a artesanía, pero busca itinerarios novos, posibilidades casi insólitas. Estas pezas a do ano 1980 se refiren ao traballo sobre placas que vai seguir realizando tamén nos seus anos. As texturas siguen sendo un importante elemento de expresión, a incidencia nas formas circulares, que logo veremos que vai ser un tema reincidente tamén despois do seu traballo, da súa estadía en Holanda e logo xa nas últimas obras que fará a comezos do 2000. As texturas seguen sendo un importante elemento de expresión,
a incidencia nas formas circulares, como vemos esta peza es do 86, esta é posterior, pero tamén a presencia dos dedos, das pegadas da artista. Aquí vemos claramente esas pegadas que intuíamos mellor en outras pezas, pero aquí hai unha referencia claro, casi como agarrarse a esa peza. Din Elena, teño unha amiga belga historiadora de arte que traballou na ONU e que coñecín en Madrid en 1961. E que cada vez que viña a Madrid, víamonos. Eu no 80 pasé por un problema de saúde serio. E ela díxome, fíxate, notei que a partir dos 80 e hasta o 86, máis ou menos cando está fechada esta peza, desenvolviches unha obra na que che vexo como querendo agarrarche coas mans ao barro. Eu creo que iso é promovido polo teu problema de saúde. Deixas a túa pegada como se fose unha necesidade de estar vivo. Esos anos coinciden coa súa presenza internacional en exposicións como a Internacional de Pequeno Formato, organizada pola Academia Internacional de Xenebra en 1980, co motivo do Congreso Internacional de Cerámica realizado en Quioto. En 1984 realiza exposicións en Galicia, tanto na Coruña como en Vigo. En 1986 pasa un período investigando na fábrica de Sargadelos. Pero nos anos 80 serán tamén o momento en que deixa de modelar, eu creo que é un momento moi importante, e comeza a construir. Aquí logo veremos como os diferentes materiais van a ir influendo nesa maneira como ela vai a construir. A súa obra vai ser agora o resultado de acumular, de engadir anacos de placas, pezas que crecen en altura, esa peza, bueno, da colección da banca fechada, en 1984. Pezas que crecen en altura, en aparente anarquía e con unha gama de cores, azuis, ocres, brancos e terras. A partir de 1986, din Elena, comecei a traballar en obras nas que non tanto de modelar construía. Empecei collendo material de desecho que tiña e empecei a cocer con ele. Os veráns pasábamonos na Ramallosa e polas tardes íame hasta a Garda onde se atopaba as industrias de lomba. Alí deixábame experimentar e axudoume a facelo en obras resoltas mediante un proceso de construcción. Traballando, paseando e vendo todo aquilo, empecei a desenvolver de verdade aquilo que tantas veces desexaba facer e que o medo impediume iniciar moitas veces, ¿no? Aquí vese clarísimo esa idea de construcción, de altura, de elementos que van crecendo. Entre 1988, esta é unha foto dela na exposición de 1994 na Fundación Caixa Galicia xunto con unha peza, bueno, que está en relación con todo este ámbito, ¿no? A hora de construir unha idea, interésame máis o que expreso que como o estou a expresar. Entre 1988 e 1989 realiza unha desas obras, das súas obras públicas, sin dúda, de gran formato máis reconhecida. A escultura da autopista do Atlántico, no tramo Coruña-Santiago, unha peza que, bueno, pues todos os que vivimos en Coruña, que facemos o trasecto Coruña-Santiago, que vamos a Coruña desde Santiago, habemos unha peza magnífica, que, bueno, a pesar de todos estes anos que ten xa detrás é unha peza, sigue sendo unha peza, para mi modo de ver, absolutamente espléndida. Este interese por construir fai que nas súas obras comece a aparecer novos materiais como o carburo de silicio. Un material utilizado para a fabricación de componentes eléctricos de gran dureza, que ao fragmentarlo e traballarlo volvese estriado e irregular. O descubrirá nas súas visitas ás fábricas da empresa Norton en Navarro, en Vicálvaro, Madrid, va a permitirlle realizar unha obra con formas prismáticas duras, como esta. Nas partes lisas, vense aí, volvense quizá mellor aí,
Nas partes lisas aplicará un colorido de azules, ocres e terras que dulcificará e contrastará co gris desta zona que é a esencia do material. Tive a sorte de que a partir do 86 contacté coa Casa Norton, unha casa americana, inglés-alemán, de materiais cerámicos industriais onde traballan o carburo de silicio, que é un material moi duro, que non se pode modelar porque non é plástico, traballase casi seco. Ata comezos dos 90, realizará pezas nas que utilizará tanto o carburo de silicio como o barro. Esta é unha peza de 1990 e que sigue, volve outra vez a idea de circular, a idea de espacio interior. Como barro. Vale. Esta dualidade de materiais permítelle conseguir obras de carácter constructivo e orgánico e introducir, como víamos aquí, outros materiais, como sean o son o ferro e a madeira. Esta peza maravillosa e magnífica do ano 90, ou esta outra peza do 93, nas que xa introduce ese elemento de ferro, aquí introduce a materia e xa hai esa vocación de construcción, esa vocación de construcción que ese elemento horizontal, digamos, aínda incide máis. Aquí, evidentemente, xa nos enfrentamos con un xogo plástico moi interesante polo argumento e por todo a estrutura escenográfica. En 1991, a raíz da exposición na Galería L, o crítico Javier Rubio Noblot escribe no xornal ABC a propósito desas pezas feitas con carburo de silicio. Elena Colmeiro seguiu unha trayectoria lóxica que parte da alfarería popular, estuda volúmenes e formas máis modernas, pasa o mural cerámico, rompe os seus utensilios de uso decorativo ou doméstico e crea con eles esculturas de gran atrevimiento. Isto é común a outros artistas, pero en Elena Colmeiro a ir sempre unido a unha indagación constante de materiais, calidades, texturas e cores. Volve con unha exposición na que figuran pezas pequenas, medianas e unha de gran tamaño, nas que o escultórico ha desaparecido por completo e só quedan as ruínas policromadas e ennegrecidas dunha catástrofe. Non quedan alusiones ao figurativo, ni ritmos curvos ou rectos, neste cataclismo que recorda as ruínas dun incendio. A experiencia é dobre, pois estas cerámicas foron realizadas con carburo de silicio, sometido a manipulación que escapa da simple cochura tradicional. O seguinte paso na súa formación darao no European Ceramics Work Center de Holanda, onde é invitada polo seu director Xavier Toubes e gozará dunha estadía entre o ano 1991. Neste centro traballará con diferentes materiais e investigará o refractario e o deseño de pezas con un claro interese por reflectir o movimento. Define moi ben Antonio Garrido cando fala dunha obra con referencias á natureza na que as seccións circulares de refractario con óxido se justaponen polas súas caras. Sobre a idea de movimento volverán unhas interesantes pezas que veremos un poquito máis adiante que realizará xa a comezos do ano 2000. O seu balance personal deste ano en Holanda transmito nunhas declaraciones que fai a revista Cerámica do ano 1992, no número 44. Facendo unha análisis da miña estancia no European Ceramic Center, coa distancia e o tempo transcorridos desde que cheguei a España, podo dicir que ao estar neste centro prodúcese un feito curioso. Todas as preguntas xurdidas ao rededor da palabra cerámica, o seu valor como arte, a súa chega como expresión nas artes plásticas, hasta onde é insustituíble hoxe no campo da creación, etc., aquí deixanse de cuestionar. Para min queda perfectamente definido que a cerámica é unha técnica da que facemos uso para expresarnos. A partir de 1994, realiza as súas primeiras instalacións como resultado de novas investigacións nos materiais industriais da Casa Arcillex.
aplicando óxidos, pero con una gama restringida de color. Esta es una peza interesantísima, esta es una foto recollida en un catálogo de una exposición que fai o ano 2000, creo recordar, na Galería Atlántica da Coruña, e sobre esta peza fai unha interesante crítica, unha interesante reflexión Juan Manuel Bonet, no texto de uno dos textos dese catálogo, dice: desde fai moito tempo, as súas pezas deben contemplarse como proposicións feitas desde un territorio específico en base a un coñecemento perfecto das leis que o rexen, pero cun alcance moito maior que o habitual nestes casos. Proposicións ao cabo non limitadamente cerámicas, senón, aquí está claramente, escultóricas nun sentido amplo. Pezas que designan como esta chamase Gran Cidade, compostas por unha serie de pezas verticais justapuestas, que entre todas configuran unha sorte de perfil urbano e que tamén se podería interpretar como un bosque. Do mesmo xeito que noutras das súas obras recentes, vemos aquí o seu interese polo problemático da metrópoli, a idea de escenografía, a idea de conxunto, o seu desexo de non representar a cidade, sino de construir a súa propia, feita de fragmentos. Nas súas obras de finais dos 90 e comezos do 2000, incidirá en temas como o movemento, iso que víamos, esa peza que era resultado do seu traballo, da súa estadía en Holanda. Desenvolve un traballo a partir de unha serie de formas circulares a modo de discos fragmentados. Esta é unha peza anterior do 91, pero esta é unha peza do 98, con unha filosofía moi similar. Unha serie de discos fragmentados de material refractario que esmalta en grandes campos de cor, de efectos moi planos, que se reflicten nos paneis da pintura que están incluídos na propia obra. Tamén realiza pezas, por chamarlas de alguna maneira, inestables, similares a esta peza de 1999, que parecen desafiar, desde logo, as leis da gravidade. O movemento convértese nunha constante, ese movemento que ela tiña xa en súa mente desde que ven de Holanda. Pódese tratar, como nestas obras, que son unhas pezas, son unos grandes discos, case dun movemento, como din Bonet, centrífugo de gran velocidade, onde hai unha tensión entre estrutura e textura. As fotos, a verdad, que non son moi malas, son unhas pezas de show en las que se ve claramente esa búsqueda de momento, esa búsqueda a través da forma da circunferencia. Igualmente, segue interesada en marcar o carácter escenográfico e de instalación da obra. Estas cerámicas circulares van depositarse sobre unha ancha viga de madeira que actúa como un soporte, establecendo, neste caso, casi unha lectura casi únicamente frontal. Esta é unha peza tamén preciosa, de 1999. A partir do ano 2004, estas son pezas dos últimos anos, esas formas circulares, a idea tamén de parede, como nesta, a unión de ferro e ladrillo, plasmas en series como todas estas que vimos. Son obras que reúnen recursos que misturan materiais e conceptos. O reciclado de ladrillos, o reaproveitamento de vigas repintadas, xunto a anacos de barro, confiren a estas pezas unha modernidade baseada na idea de que calquera cousa pode ser ou non reutilizada e, senón, tamén recontextualizada. Tamén volve a aparecer alguna peza nestos anos de carburo de silicio. Nas últimas obras, que son estas, recollidas xa na última exposición, no catálogo da súa última exposición deste ano en Pontevedra, toma como referencia a natureza, que se traduce en raíces e ramas, buscando as súas formas orixinais que traduce con unha mínima intervención. A cor branca lle otórgalle, para mi modo de ver, casi como unha idea de espiritualidade. E o material, eu creo que case o propio reencontro ca natureza. En abril deste ano de 2014, o Museo Provincial de Pontevedra realizou unha importante exposición retrospectiva de Helena e en esa tamén lle otorga
o Premio Provincial de Cultura que a Diputación Provincial de Pontevedra lle dá recoñecendo toda a súa trayectoria profesional. Eu remato con unha frase que dela e que se eu fora periodista que non o sou, creo que utilizaría para dar título a calquera artículo ou a calquera reflexión sobre Elena. Creo que aquí podría reducirse todo isto que, bueno, todo este rápido resumo pola súa trayectoria, pola súa obra. Din, eu non fago cerámica, eu construo os cos materiais. Eu incluso incidiría un pouco máis e diría, parafraseando tamén a súa reflexións, construir é o que máis me interesou sempre, máis que modelar, atopar solucións, corrixir as pezas cun radial, facer cortes cun martillo, con golpes, e así ir construindo as esculturas. Bueno, moitas gracias Elena, e enhoraboa. Non sei se queredes facer alguna pregunta a mí, por suposto, Elena, que aquí hai moitas cousas que ela comentou. Eso es lo que me ha... Se oye. ¿Entiendes? Eso es lo que me ha dejado asombrada. Bueno. El mérito lo tienes tú. No. Está trabajando, está clarísimo. Que va. Bueno, sí. Si te des alguna pregunta, alguna cuestión que queramos que... Foi, bueno, un repaso bastante... Bastante rápido, porque, bueno, hai moita máis documentación e moita máis críticas, moitos máis datos e bueno, pues, son moitos anos de trayectoria e que hai que resumir en apenas tres cuartos de hora. Temos unha, esa que mostrei que do ano 1994. Unha. Que me parece? A pezo que me parece que solamente teñamos unha? Pues me pareceme moi mal. Pareceme moi mal, pero te direi que fai unos meses en marzo fixen unha reflexión, fixen unha revisión tamén da propia colección en relación cando, bueno, como as actividades de mulleres nas artes visuais e fixen unha conferencia que, bueno, estuve aquí presentada por Paula Cabaleiro, que está aquí con nós, e facendo unha revisión de todas as mulleres que formaban parte da colección. Tanto numéricamente, por toda a súa importancia, a verdad que o resultado é bastante triste. E creo que todos somos responsables, eu tamén a primeira, porque formo parte do entramado artístico. Mientras Elena conoce viva, esperemos que tú me estás, a mí me parece que en compromiso sería así. Te puedo asegurar que por la miña banda no hay ninguna dúbida, pero bueno, no son a única que toma decisiones, te puedes imaginar, ¿no? A ver, non creo que solamente sea no caso de Elena e aquí a persona que estamos neste momento almacenando e o máis xente que, bueno, pues, como xa comentei, a coñezo fai moitos anos e teño unha amistade e un cariño moi especial. Eu creo que hai moitas mulleres que teñen que estar non só nas coleccións, que teñen que estar nas programacións das galerías e que teñen que estar con unha presencia real que non teñen. Moitas delas porque hai aínda que rescatalas e que rescatalas do olvido. E non olvidemos que Elena desenrolou a súa trayectoria nunos anos difíciles. Elena é unha muller, unha filla da posguerra. Elena desenrola, chega a Hispana no ano 1955 e chega nun momento en que prácticamente non hai absolutamente nada. Desenrola todo o seu traballo, ten a sorte de traballar en Madrid e ten a sorte tamén de contar, como dicen aquí, como ela dixo moitas veces, con unha infraestructura ao seu servicio e unha axuda que lle proporcionaron que non todo o mundo tuvo.
Non sei se Elena tivera esa oportunidade, se hubiera podido traballar. Como traballou. Eso que eu penso. Bueno, eu creo que sobre anecdotarios de ese tipo podíamos estar casi falando aquí toda a mañá. Sí. Sí. Pero bueno, xa vai sendo hora, ¿eh? En fin, bueno, pues si non hai ninguna pregunta máis, moitas gracias. Hola. Sí, ahora nos una pausa, creo que va a tomar un café. Hola. Sí. Bueno, mi pregunta es para doña Elena, que desde el principio, desde que empezó a crear, parece que se desapegó un poco de la figuración y quería saber, yo no puedo gritar más, no sé, ¿se oye? Sí. Quería saber, más que nada, ¿por qué no le interesó mucho la figuración? O al principio parecía que tenía ciertas referencias a la figuración y luego se fue un poco de ella, y si tendría pensado volver, no lo sé. Sí, escuchado. Sí. Perdón, yo no sé si te contestaré bien, pero eso para mí no tiene respuesta. La figuración, ¿te interesa o no te interesa? La no figura humana, ¿te interesa o no? Yo no me planteo esa pregunta, ya no me la planteo. Yo siento, y lo que siento lo trato de llevar a cabo. No sé si te estoy contestando bien o no. Pregúntame de nuevo si a lo mejor tenía que contestar más claro, la verdad. Piensa que de oído no ando muy bien, pero eso es auténtico, porque mismo lo que acaba de decir Rosario Sarmiento, muchas cosas no se las he entendido por la falta de oído, pero eso es la ancianidad un poco. Sí. Bueno, deixámolo aquí, facemos un descanso, agradecerche, Rosario, de verdad, a toda viaxe pola obra e a vida de Elena. Moitas gracias. Gracias.